Chámome Martín, eu represento a 100%, que é unha pequena explotación familiar no concello de Cenlle, en pleno corazón do Ribeiro. Nós somos os que somos un pouco raros, que en vez de facer viño, criamos porcos tamén. E igual que os meus compañeiros, apostamos por a recuperación de terra abandoada desde un principio, sobre todo por fixar población no rural, como era a nosa idea de quedar ali ca familia, e apostamos por o porco celta, polo que dixeron eles, porque é un animal moi rústico, que traballa moi ben, que coida as terras, que protexe dos incendios, pero sobre todo, eu sí que o podo decir, para mí o porco celta é diferencial, tanto a hora de traballar no campo como a hora de telo no plato. É dicir, ten unha carne moi roxa, con uns valores nutricionais moi bons, é un porco criado en libertad, con unha alimentación natural, libre de hormonación e de antibióticos, que sobre todo para a xente preocupada por a súa alimentación é fundamental. Hoxe aquí imos probar distintas pezas, donde imos poder ver que o sabor desa carne é completamente distinta do porco blanco. De feito, se se pudera ver, non diríamos que é un porco blanco, sino que é unha carne moi oscura como se fora unha tenreira. Ten un sabor moi intenso, pero ten unha suavidade que lle aporta a súa grasa. Entonces, eu o que vos invito é que disfrutedes da xornada, gracias á Diputación, Concello e a Soporcel, que atraen a distintos pobos da provincia de Ourense. Esperemos que se repita noutros anos e que os asistentes que poidades disfrutar e coñecer realmente os sabores do porco celta. Moitas gracias a todos.